pero na actualidade. Entón, foi como unha exploración, máis que non partín de cero, foi unha especie de exploración do vídeo do pasado, mesturando co actual. Entón, pois, é difícil porque sempre é un terreo que, bueno, como todos os demais, tens que ir investigando e tal, pero, bueno, para min foi máis eso, unha exploración. Segundo premio, Míriam Rodríguez Domínguez, coa obra Mareas. Recolle o premio tamén ela mesma, Míriam. E o primeiro premio, Francisco Javier Linares Barral, coa obra Ánima. Recolle o premio a súa nai, Antonia Barral Rodríguez. Fichados, non? Moitas grazas. A seguinte especialidade é relato breve. Pois suba a entregar este premio o secretario xeral de Política Lingüística da Consellería de Cultura, don Valentín García Gómez. O terceiro premio vai para Irma Pérez González, coa obra Zapato. Recolle o premio Mario Caneiro, membro do xurado. Segundo premio, Raquel Fernández González, coa obra 1987. Recolle o premio ela mesma, Raquel. Pois a verdade é que collino con moita sorpresa. Pensaba que o nivel deste concurso era moi grande, xa había tido algún contacto con relatos gañadores de anos anteriores, sorprendeume, pero bueno, foi unha sorpresa moi gratificante que venme a impulsar ainda máis na miña carreira como escritora. É unha historia, a verdade é que é bastante sorprendente pola dicotomía entre os personaxes, que está estruturado entre columnas, que é unha estrutura moi innovadora. É un relato, digamos, de volta atrás, de volta ao pasado, no ano 1987, que é xusto o título do relato, onde existen só dous personaxes centrais, donde se ve unha loita de poder entre un e outro, e como se a relación entre eles se vai dirixindo hacia un punto final, que non vou desvelar, espero que se lexan os lectores. Teño aínda máis ideas, faime aínda ser máis creativa e espero volver a estar aquí nos vindeiros certámenes de Xuventude Crea. Primeiro premio, Daniel Barral Calvo, coa obra Stalingrado. Recolle o premio el mesmo. Grazas. Pois pasamos agora á especialidade de teatro.
entregar este premio sube o secretario xeral de Cultura da Consellería de Cultura, tamén, Anxo Lorenzo Suárez. E o terceiro premio, Teatro La Passoire, coa obra Fetiz Nettoyage, recolle o premio os componentes do seu grupo. Para nós este premio é moi importante porque é un premio que ensalza a creación xuvenil, non? Para nós eso é fundamental porque estamos iniciándonos no mundo creativo como grupo de teatro, pero tamén como actrices, non? E para nós crear algo noso propio, non? Usando os textos contemporáneos dos nosos autores favoritos, deixándonos un pouco guiar polas nosas sensacións, emocións, e facendo algo propiamente noso e que se valore, pois é moi importante. E gustanos que estes premios que sexan de creación juvenil, justamente por iso. Nos presentamos Fetiz Nettoyage, que é unha creación propia a partir de textos contemporáneos, de autores, pois eso, de Sara Kane, Angélica Lidl, de Rodrigo García, que son os nosos autores favoritos. Creamos un pouco isto que é unha montaxe que fala da vida dunha muller ou dúas, é unha creación contemporánea e dos ataques de xénero que sufren en diferentes momentos da súa vida e por diferentes figuras masculinas. Claro, para a nosa parte económica, aparte de para que podamos amortizar os gastos que xa temos da propia montaxe, xa invertimos, non, en ela, pois para poder crear máis, non? Para nós eso é importante, se non temos cuartos, pois non teríamos nin vestuario, nin poderíamos movernos, eso é fundamental, un impulso económico está sempre moi ben. Te reparteos ben, non vai a ser. Segundo premio, Asociación Cultural Pincha Carneiro Teatro coa obra Tralotelón. Recollen o premio tamén os componentes do grupo. Dende sempre foi unha das oportunidades que hai cando tes algo novo que facer ou queres facer un proxecto que sea moi persoal, como que fixemos este ano con Tralotelón, e sempre unha axuda económica que te axuda tamén a impulsar novos proxectos este ano, se gañas. Vamos a ver, como compañía de teatro, se temos algo que nos caracteriza é que facemos o que nos dá un pouco a gana, entonces os nosos proxectos sempre se acaban basando no feeling que temos uns con outros e acaba salindo algo moi persoal ao final. Para moitísimo, porque a xente se pensa que chegas o día do teatro, actúas esa hora e vaste pa casa, pero detrás hai moitísima producción, dende escenografía, vestuario, transporte, as comidas do día cando vas. E o primeiro premio, os Farsantes Teatro coa obra Vincent. Recollen o premio tamén os componentes do grupo. Foi unha alegría moi grande. Non tiñamos esa expectativa, este espectáculo surdiu como un proxecto dentro da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia e dentro dunha materia que é interpretación no Teatro do Sexto, entón decidimos traballar a partir de un pintor, de Van Gogh. Fixemos unha proposta con unha dramaturxia creada grupalmente a partir desta investigación que fixemos sobre o pintor e finalmente no último minuto decidimos presentala ao certamen Xuventude Crea. Nada, pois estamos moi contentos porque o resultado acadado foi moi bo, para nós foi unha sorpresa grandísima e moi boas noticias, por suposto. Así sí que enchemos o escenario, moi ben.
sei se caberedes na foto. Así postos. Moitas grazas, enhoraboa. Bravo, eso, bravo. Pois imos agora coa parte musical desta gala, que por motivos técnicos non pode actuar hoxe aquí o grupo de música no que recaeu o primeiro premio desta especialidade, Blue Myth State, así se chama o grupo. Pois agora imos a escoitar a Cris Román, que é a persoa que leva o segundo premio desta especialidade. E a actuación musical que nos vai facer chámase Antes de nacer. Hola, hola, sí? Escoítase? Sí, perfecto. Sí, escoítase, sí. Boas noites. Gracias pola oportunidade de tocar hoxe aquí. E gracias por vir. Enhoraboa, Blue Myth State, polo primeiro premio. Amencía outono, comezaba a chover. Vaguas de alegría porque ías a nacer. A vida novamente mudaba a súa cor, e de novo a ledicia inundaba o meu corazón. As verbas fulen inquedas, asitadas no masín, esperando atarefadas o momento de sair, para darche a benvida a través dunha canción, amosando o mundo que eres unha bendición. Darara, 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 soñar, descubrir, aprender a querer, iluminando o mundo co teu sorriso, meu ben, doce como un alomiño, doce como o caramel, doce como a vida cando souben do teu ser. As verbas fulen inquedas, asitadas no masín, esperando atarefadas o momento de sair, para darche a benvida a través dunha canción, amosando o mundo que eres unha bendición. Darara, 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 darara. Permíteme un consello que te pode axudar. Vive a vida sen medo, nunca deixes de loitar, escoitar, compartir e poder desfrutar dos prazeres que a vida se vai a regalar. As verbas fulen inquedas, asitadas no masín, esperando atarefadas o momento de sair, para darche a benvida a través dunha canción, amosando o mundo que eres unha bendición, amosando o mundo
Moitas grazas. Vou convidar agora que suban o resto dos premiados desta especialidade, o terceiro premio que era para Miguel Alonso e a súa banda cos temas A túa coartada e Déixame dicirte. Recolle o premio el mesmo. Espera aí, tranquilo. Aí. O segundo premio, xa sabemos que é para Cris Román cos temas As verbas do contento, é o que nos acaba de facer aquí a canción Antes de nacer, recollerá o premio tamén ela mesma, e o primeiro premio, Blue Meth State, cos temas Marea Branca e Make My Orders Your Hands. Recolle o premio os componentes do grupo. Como empezamos ahora hace poco con la